Como podemos viver? Os ollos múltiples e insomnes de Medusa fixos en nos a espreita. As bocas das metralletas apontándonos. A censura postal, fatídico agoireiro, lendo as nosas entrañas. Os sacristáns pasando lista nas portas das igrexas. Nos cafés, os contertulios, anotando as nosas reazóns perante as noticias do radio. Clitemnestra na cama. Na escola, os nosos fillos aprendendo a condenarnos, a desprezarnos, a denunciarnos, a falaren na lingua con que insultados fomos e xulgados réprobos, e na cual foi estendida a acta que nos levou ao paredón, ao cárcere, ao desterro. A lingua con que nos indultaron para nos inserir arrependidos no mundo que quixéramos sustituir. Moitos morreron. Mas non falo agora deses mortos. Falo dos que tiveron que viver morrendo entre os seus matadores, lendo a imprensa que de lama os enchera, saudando as insignias contra as que militaran. Como podemos viver? E máis vivemos.